Ola e benvidos a esta segunda parte da análise do HTC Incredible S para mallando no Android. Desta vez imos fixarnos no que é a parte de software. O terminal ven de fábrica con Android 2.1, sen embargo, pois dende hai apenas unha semana pois xa temos disponible a actualización a 2.3, que se fai mediante OTA sobre o aire. Este que temos aquí pois ainda non está actualizado, non chegou a OTA e ten a versión 2.2. Como vedes, conta coa interface HTC Sense, que é unha interface que se caracteriza basicamente pola presenza de widgets que son moi cómodos e presentan un montón de opcións. Temos ata 72, creo que son, 72 widgets precargados, nas que se inclúen pois entre calculadoras até varias para manexar a xenda dos eventos, contactos e así un longo etcétera. A través da interface web de HTC Sense podemos seguir incrementando o número de widgets e de temas. A verdade é que compensa ter unha conta se temos un terminal HTC para aumentar o grado de personalización do terminal. Comentaba tamén no que é a análise de software, de hardware, que esta pantalla de 4 pulgadas permite que navegar a través da web sexa unha auténtica maravilla. De feito, se cargamos, por exemplo, a web dun xornal, imos abrir aquí a xornal que xa temos escrita, pois vemos que se o poñemos en horizontal temos cargada a web completa, non a versión para móviles, e podemos ler perfectamente todas as novas. Para min isto é moi destacado, porque algo que non me gusta son as versións capadas, por exemplo, dos xornais. Non temos siquiera que facer zoom, pois resulta realmente cómodo. Ademais, se vos fixades nestes botóns os de menú e de acceso a casa, pois xiran tamén ao xirar a pantalla. Tan neste sentido, se xiramos e poñemos o terminal en vertical, pois cambian a súa orientación. Comentaba tamén que un dos aspectos nos que se goza desta característica, desta pantalla de 4 pulgadas, pois é na reproducción de multimedia. Imos a abrir un vídeo de YouTube, pois a ver, de Human Planet, e veremos que a calidade é moi boa, xa non só en canto a vídeo, sino tamén na reproducción do audio, grazas ao altavoz que vos ensinábamos antes, situado na parte traseira. Como vedes, pois é unha maravilla. O terminal parece pesado, pero aseguro-vos que non o é. O que si notase moi robusto. De feito, con algún xogo como Títer, non sei se o coñecedes, é unha boliña que semella unha bola metálica que imos movendo, axudándonos das características de xiroscopio, acelerómetro do terminal. Ao movela así, ao chocar co que serían as paredes, pois fai o efecto de rebote metálico con unha pequena vibración, que parece que temos un terminal hiperpesado, pero realmente non o é. Imos pechar o xogo, non vai a ser que ao pasar de nivel quede mal. Polo demais, temos aplicacións xa precargadas por HTC e que facilitan as cousas. Por exemplo, hai unha característica que xa inclúe tamén Android neste momento, pois xa temos acceso directo, por exemplo, ao router Wi-Fi, a posibilidade de facer tethering.
pois, neste sentido, pois, xa temos como un acceso directo, non, de HTC, sin ter que andar entrando nos menús. Despois, a cámara, vos comentábamos que o terminal conta con dúas cámaras, a traseira que é de 8 megapíxeles, imos ver. Temos aí a cámara. A foto que acabamos de sacar. E sabedes que ademais HTC pois xa conta na súa cámara con aplicacións como os efectos. Xa podemos elixir sen necesidade de outras aplicacións de terceiros, pois branco negro, sepia, negativo, pois, etc. Aí temos un Android en negativo. Ademais, ten a cámara, bueno, facendo así, pasaríamos a vídeo, e no menú podemos elixir cambiar de cámara e pasar a cámara frontal, que neste caso é de 1,2 megapíxeles, que está situada aquí, e con ela poderemos facer videochamadas. Pois nada máis pola nosa parte. Calquer dúbida sabedes que podedes preguntarnos tanto en mayandonandroid.com como a través de Twitter @mayando ou enviándonos un correo a android@mayando.com. Un saúdo e ata próximos vídeos.